Hoxe na Brete Libro queremos mostrarlles un cómic que seguro que todos vostedes coñecen e que está protagonizado por un home de estatura baixa e idade indefinida. No seu rostro destacan o nariz prominente e a barba, pero sen dúbida, se hai un dato que o fai irrecoñecible e que ao longo de todas as súas historietas ten un único obxectivo: calmar as ganas de comer, misión que ademais resulta sempre frustrada. Seguro que agora si saben que estamos a falar do coñecido cómic que o debuxante, guionista e historietista Escobar creou, Carpanta, sen dúbida todo un clásico do humor español. O personaxe de Escobar apareceu por primeira vez como protagonista dunha prancha do semanario infantil Pulgarcito, e dende entonces as súas peripecias non deixaron de publicarse. Incluso despois da morte do autor, outros artistas continuaron co personaxe. Tras Pulgarcito, Carpanta pasou a outras revistas da casa, protagonizou unha serie de televisión e chegou a contar cunha revista propia. Na actualidade aparece nos tomos de tapa dura, acompañado de personaxes como semelgos Zipi e Zape ou a particular traballadora Petra. Carpanta está acompañado ao longo de todos os capítulos do seu mellor amigo, Protasio. Todas as desventuras destes personaxes tratando mesmo o intento frustrado por levar un apetitoso plato de comida á boca. A pesar disto, hai que destacar que nestes casos Protasio ten sempre máis sorte que Carpanta e termina comendo. Carpanta vive ao longo de todas as súas historias numerosas situacións que o fan achegarse á comida, pero que terminan sempre por un motivo ou outro nun absoluto fracaso. Este cómic pretende ser, sen dúbida, en todo momento, unha denuncia social aos anos de fame da posguerra española. O nome completo do protagonista destas historias é Paco Carpanta Gazuza, que ademais non está elexido ao azar, xa que Carpanta significa fame violenta e Gazuza apetito descomunal, un nome que describe e reflicte ao detalle a este personaxe. As historias de Carpanta fixeron sonrir a pequenos e maiores, un cómic que a pesar de non ter o éxito inicial de Zipi e Zape, soubo gañarse ao seu público e pouco a pouco foi collendo adeptos grazas ás súas hazañas e desenvolturas, converténdose desta maneira nun dos cómics máis lidos do noso país.